A Asociación Galega de Carpintería da Ribeira Galcaria organiza a 20ª Xornada de Construción Naval en Madeira, un mar de madeira, o reto do futuro. Terán lugar o 17 de novembro no Auditorio de Rianxo. A Asociación Galega de Carpintería da Ribeira Galcaria organiza as 20ª Xornadas de Construción Naval en Madeira, un mar de madeira, o reto do futuro. As xornadas son para Galcari como unha forma de consolidar a súa vocación do sector estratéxico no mar e directamente vinculado á súa sustentabilidade, sen deixar de lado a carga tradicional, cultural e patrimonial, ao tempo que abrir outras liñas. A inauguración das xornadas vaise realizar o 17 de novembro ás 9:30 polo secretario xeral de Cultura, Anxo Lorenzo, o subdirector xeral de Seguridade e Contaminación e Inspección Marítima, José Luís García, o alcalde de Rianxo, Adolfo Muíños, e o presidente de Agalcari, Ramón Collazo. As xornadas están subvencionadas pola Xunta de Galicia coa colaboración do Concello de Boiro e o Concello de Rianxo.